temos habilitado o que é o albergue da Casa da Xuventude para a necesidade de algún sin techo, no que estamos traballando basicamente pois estas personas con problemas de drogodependencia que se encontran na calle. Esperamos ter solución. Ademais deste albergue temporal que comeza a funcionar esta mesma noite, o Concello traballa xa na posta en marcha de outras medidas de carácter social como a coordinación de grupos de voluntarios para a prestación de servizos. Por outra banda, o Executivo está a perfilar unha serie de iniciativas culturais a través das redes que teñen como obxectivo favorecer o comercio local unha vez superada a crise xerada polo coronavirus. Pois un amplio programa de actividades culturales, deportivas, de todo o que significa pois poder hacer pequena poesía, do que significa pois poder quizás contar pequenas historias para facelo a través de axuda ao comercio e unha vez que todos xa podamos visitar a calle, que eses premios se podan gastar precisamente no comercio local. O alcalde e o resto dos membros da Comisión de Seguimento perfilarán estas iniciativas na vindeira reunión.